A madeira das bateas das rías galegas cobra unha nova vida nas mans do artesán ribeirense Fran Millán. Nas instalacións de Frouma, o seu obradoiro, elabora pezas de mobiliario únicas que xa lle fixeron merecedor do Premio de Artesanía de Galicia en 2023. Recuperamos a madeira despois de 25 ou 30 anos no mar e despois de moito traballo e sempre dándolle ese punto que é diferencial do deseño, pois convertímolo en pezas totalmente atemporais. Pois a peza que gañou o Premio Artesanía de Galicia 2023 chamase Norai, é unha lámpada, é un taburete, é unha peza versátil, multifuncional, porque pódese utilizar para as dúas cousas. Está inspirada nos morróns dos portos galegos, onde se amarran as embarcacións. O conselleiro de Emprego, acompañado da delegada territorial da Xunta na Coruña, o director xeral de Comercio e a xerente de Artesanía de Galicia, coñeceu máis de preto o proceso de elaboración destas auténticas obras de arte. Parece, ademais, moi simbólico ser capaz de recuperar unha madeira, estábamos falando de eucalipto, procedente de bateas galegas para facer pezas de moblería absolutamente espectaculares. Eu diría que con un diseño ao nivel de calquera diseñador e de calquer peza de moblería dos comercios máis caros que podamos atopar en calquera parte do mundo. E iso é unha demostración dunha marca moi potente que temos en Galicia, que é a Artesanía de Galicia. Hai un apoio decidido por parte da Xunta nesa marca. Tamén o alcalde, que acudía á visita xunto con outros membros da corporación, destacou o valor engadido desta firma, que imprime os seus produtos identidade propia. Sabemos, ademais, que Fran conta unha historia ligada ao noso concello, ás nosas rías, onde se conta que esa madeira veu do mar e, por tanto, tamén lle dá un valor engadido ao propio moble, non? Ademais diso, tamén pon en valor toda a potencialidade que ten o noso país no sector madeireiro. É dicir, está poñendo en valor o sector do mar, cunha historia ben fermosa, onde a madeira se pasa do mar á nosa propia casa e ten unha entidade moi propia.